Con motivo do seu 20 aniversario, Galiciencia lanza un curso innovador para docentes de secundaria e bacharelato. Este curso busca fomentar as habilidades científicas no alumnado e capacitar aos docentes a levar investigacións científicas na aula. Durante o curso, os docentes aprenderán a formular preguntas, deseñar experimentos, analizar datos, pero todo sen perder de vista a seguridade e a ética durante a investigación. O curso comeza o 16 de outubro e consiste en 6 sesións en liña e unha presencial. Que van desde o deseño dunha investigación ata como facer unha presentación nunha feira científica. Vai no impartir Patricia Barciela. E José Viñas. E remataremos cunha sesión presencial na que aprenderemos a presentar proxectos científicos en eventos e feiras como Galiciencia. A inscrición está aberta do 23 ao 27 de setembro. A participación é gratuita e hai 30 prazas dispoñibles. Non perdas esta oportunidade única para mellorar as túas habilidades como docente. Inscríbete agora e leva a investigación escolar á túa aula.